De como comentaches antes da trashumancia, que practicabas a trashumancia. Que é eso? A trashumancia pois consiste en levar a cambiar as colmenas no inverno pa outros sitios que sean máis beniños, que, por exemplo, aquí en Lalín eu levaba xustamente pa Pontevedra, pa ao lado do mar. Mira, se había se era interesante que incluso a reina non paraba de poñer ovos, mentres que aquí si para, o que chega a outubro deixa de poñer. Alá seguía poñendo, tamén logo a principios de enero xa había enxames, cousa que aquí a principios de enero non se pode nin pensar eso, que aquí está totalmente paralizado eso coas baixas temperaturas que hai. E alá xa había boa produción de ovos e enxames e xa de todo.